Xosé Merelles visitou hoxe as instalacións da estación de montaña de Manzaneda para falar das boas cifras turísticas que batiron récords. Apenas 5 meses despois da vago de incendios que desgraciadamente afectou nomeadamente a provincia de Ourense e que afectou tamén dun xeito considerable a estación de montaña Manzaneda, temos que decir que xa recuperamos todo a nosa operatividade. Esperamos que a tempada continúe tal como comenzou, con este éxito de público, de esquiadores e de amantes da neve, e decir que Manzaneda non só é neve, sino que tamén está aberta para gozar durante a primavera e o verán. Case 9.000 persoas esquiaron nestas instalacións e 6.800 achegáronse ao complexo para visitalo e coñecelo dende o 23 de decembro ata 11 de xaneiro. A ocupación do complexo de aloxamento foi do 87% de media, chegando a picos do 94% nos días de maior demanda, que coincidiron cos días centrais de Nadal e Noiteboa. Segundo apuntou o director de Turismo, rexistros deste período supoñen un impulso moi importante para toda a tempada, o tempo que reforzan a estratexia da Xunta no que atinxe a diversificación da oferta, impulsando Galicia en xeral e Ourense en particular como destino de inverno.